Ola, seguimos coas conxugacións dos verbos semirregulares. Hoxe é a quenda do verbo crer, así que imos aló. Hoxe imos conxugar o verbo semirregular crer. Porén, antes recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo semirregular crer. É moi importante. Recorda que sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo: eu creo, ti crees, el, ela cree, nós cremos, vos credes, eles, elas cren. Pretérito imperfecto de indicativo: eu cría, ti crías, el, ela cría, nós criamos, vos criades, eles, elas crían. Pretérito perfecto de indicativo: eu crin, ti criches, el, ela creu, nós cremos, vos crestes, eles, elas creron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo: eu crera, ti creras, el, ela crera, nós creramos, vos crerades, eles, elas creran. Futuro de indicativo: eu crerei, ti crerás, el, ela crerá, nós creremos, vos creredes, eles, elas crerán. Futuro condicional de indicativo: eu crería, ti crerías, el, ela crería, nós creríamos, vos creríades, eles, elas crerían. É a quenda agora do modo subxuntivo. Presente de subxuntivo: eu crea, ti creas, el, ela crea, nós creamos, vos creades, eles, elas crean. Pretérito imperfecto de subxuntivo: eu crese, ti creses, el, ela crese, nós crecemos, vos crecedes, eles, elas crecen.
Futuro de subxuntivo e infinitivo conxugado, xa que coinciden en forma verbal. Eu creer, ti creeres, el, ela creer, nos crermos, vos crerdes, eles, elas creren. Modo imperativo. Cree ti, crede vos. Imos agora coas formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo, creer. Serundio, crendo. Participio, crido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo semirregular crer. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de crer. Empezamos coa segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Seguimos coa terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E rematamos coa primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. As respostas son: a segunda persoa do plural do presente de subxuntivo do verbo crer é creades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo do verbo crer é crese. E a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo do verbo crer é crin. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profieracelis.com. Graciñas!